Bueno, boa tarde a todos e a todas. Imos dar comezo a esta sesión plenaria extraordinaria con un único punto na orde do día, que é a aprobación urxente do texto regulador relativo ao prezo público polos anuncios dispostos no libro das festas. Dado que este único asunto non foi sometido á oportuna comisión, pois temos que votar, antes de proceder ao seu debate, a inclusión do punto na orde do día correspondente. Así que, votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Tes? Ben, bueno, pois unha vez aprobada a inclusión do punto na orde do día, voulle dar a palabra á concelleira delegada de Cultura para que proceda á explicación da proposta que se trae hoxe a pleno. Hola, primeiro, grazas a todas e a todos por facerme conciliar un pouco o traballo co traballo da Concellería. Nada, esta é unha cousiña moi sinxela, agardo que todos estedes a favor, simplemente hai que establecer unos prezos públicos que queden, porque non hai comisión, que sabedes que outras veces había unha comisión que preparaba o libro das festas, tanto das festas. Entón, en caso de que non existe tal comisión, temos que deixar moi establecido e moi por as vías legais, pois, o prezo público do libro das festas. Non varía nada con respecto a outros anos o prezo dos anuncios, tanto como a venda do libro das festas, que va a ser a 10 euros. Entón, en a proposta que podisteis ler, pois creo que está todo moi claro. Nada máis que decir, ya veis aí o que costan os anuncios e o que os comentei do prezo público. Así de que, bueno, pois que votéis a favor, por favor. Ben, non sei se algún dos grupos quere intervir neste punto. Partido Popular. Sí. Bueno, boas tardes a todos e a todas. A ver, a mí me parece moi ben, concelleira, que haxa que conciliar, pero a mí me parece unha tomadura de pelo. É unha falta de trato institucional por parte do equipo de goberno ao equipo da oposición, non? Eu creo que cando unha vez houbera un pleno que solicitáramos cambio de hora por problemas tamén personales dentro do noso grupo, pois non se cambiou a hora. E resulta que agora sí que se poden cambiar as horas dos plenos. E polo menos, bueno, cando se cambia ás 4 da tarde, un día de xullo, en pleno brao, pois chamar ao equipo da oposición para ver se todos os membros poden acudir ou non poden acudir á sesión plenaria e acordar unha data de común acordo con eles, non? Dito isto, tamén me parece unha tomadura de pelo porque estamos a 8 de xullo, vamos a aprobar uns precios dun libro que xa se está vendendo os anuncios, xa fai un mes polo menos, polos comercios de Vilalba, e que a empresa que vai aceptar ese presuposto de facer e maquetar ese libro, pois ten que dar o sí o día 13 de xullo, que é o lunes, o sea, dentro de 5 días. Co cual pareceme, por eso mesmo me parece unha tomadura de pelo, non ten que aprobar un libro que realmente pois xa está prácticamente feito. Pero bueno, como é tema legal, pois entón teremos que aprobar ou teremos que abster o Partido Popular nesa votación. O que sí lle quero dicir á Concelleira de Cultura que pareceme increíble, porque as festas de San Ramón e Santa María acabaron en setembro do ano 2025. Dende o ano 2025 ata xullo do ano 2026 pasaron uns cantos meses. Ter que convocar un pleno extraordinario para aprobar un libro que se leva facendo moitísimos anos en Vilalba e que o equipo de goberno, neste caso o Concello, pois xa sabía de antemano que iba a facer as festas de San Ramón e Santa María no ano 2026, porque non fixera os deberes moitísimo antes. Aquí hai unha providencia de inicio de expediente o 28 de maio. Outubro e noviembre vamos a poñer que fora en febreiro para facer esa providencia de inicio de expediente o 28 de febreiro, vamos a poñer por caso. Pois este expediente, esta aprobación podría haber vido o pleno de maio. Xa digo, non vou meter que fixeran en setembro ou outubro, porque houve 5 ou 6 plenos, xa non recordo, anteriores a esta convocatoria, e co cual este punto podría haber ido nun pleno ordinario sin problema ningún. Porque así, bueno, por falta de planificación, por falta de saber o que se quere facer, etcétera, etcétera. Pero por todos estes motivos, pois, dentro do Partido Popular terán que entender que non vamos a votar a favor deste punto, o que vamos a facer é abstenernos.
Partido Socialista. Bueno, simplemente dar conformidade á proposta que se trae a este pleno extraordinario e, evidentemente, a formalidade hai que darlle e seña agora, pois chega no momento, entendemos que é oportuno, que puido vir antes, pois sí, pode ser, pero, bueno, as cousas son como son e acontecen no sentido que se presentan, polo tanto, nada máis darlle conformidade e desexar, pois, unhas boas festas a todos e todas. BNG. Sí, vamos a votar a favor. Ben, bueno, pois, habendo exposto os distintos grupos e entendendo que tampouco pois hai moito máis marxe ao debate sobre este punto, pois decirlle ao voceiro do Partido Popular que os horarios dos plenos que están establecidos son os correspondentes ás sesións ordinarias, pero no caso das sesións extraordinarias non hai ningún horario acordado e é unha facultade do equipo de goberno pois poder convocar estas sesións plenarias pois incluso no mesmo día como aconteceu pois recentemente no Concello de Ourense. Por tanto, este pleno convocouse o venres da semana pasada e creo que con un tempo suficiente como para que calquer concelleiro ou concelleira poda organizarse debidamente para acudir. En todo caso, pois tampouco creemos que sexa unha cuestión que pois requira unha especial dedicación á hora de poder estudala. Decía o concelleiro que noutra época tivo responsabilidades de goberno e voulle a poñer un exemplo da planificación do Partido Popular que pois ven tamén a colación de declaracións que fixo pois nos medios de comunicación sobre a planificación deste goberno cando no ano 2019 o Partido Popular perdeu as eleccións, tiña anunciado a bombo e platillo unha sardiñada churrascada na Plaza de San Xoán. A realidade foi que cando este goberno o anterior do Partido Socialista tomou posesión da churrascada e da sardiñada de San Xoán a 5 días da celebración da mesma, había organizado cero. Non había nin empresa para dar a comida, nin nada, cero. Por tanto, bueno, cada un pois sabe do seu, pero bueno, non creo tampouco que se este incumplindo ningún plazo, ni de feito todos os informes que figuran no expediente son favorables. Por tanto, imos proceder a votar. Sí, por alusións. Ten o tempo xusto para responder á alusión. É fácil, no 2019 non estaba no equipo de goberno. De 2015 a 2019 este señor non estaba en ningún equipo de goberno, que estaba na súa casa ou traballando na súa empresa. E por outro lado, o Gallá, esa festa de San Xoán se seguirá facendo hoxe en día, porque hoxe en día sabimos o que houve este ano nas festas de San Xoán. Moi ben, gracias por a súa aclaración. Non sei se era vostede o concelleiro ou non, pero si o partido que vostede representa e, por tanto, pois creo que este é só un exemplo, poderíalle poñer moitos máis, pero non é o obxecto deste debate, pero creo que non é precisamente o Partido Popular nos anos nos que gobernou un exemplo de planificación e moitas veces pois na administración hai moitos temas ao longo do ano e non estamos, dende que rematan as festas ata as seguintes, pois dedicando todo o noso tempo a esta cuestión. O Gallá non tuveramos outras cuestións ás que atender. Dito isto, imos proceder á votación desta proposta. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Ben, pois queda aprobado cos votos a favor do Partido Socialista, Vilalba Berta e o BNG e coa abstención do Partido Popular. Moitas gracias a todos e boa tarde.